xa está cansada, tivo que sair e non pode aguantar as emendas que estamos aquí discutindo. Seguramente que non tenes ningún interese. Sí, seguro que é unha tontería, pero se fora unha digna representante deste país, polo menos estaría aquí. Se fora unha digna representante deste país. Un diálogo, por favor, señora Díaz. A cuestión. Gracias, señor presidente. Ben, señora Prado, eu creo que sería convinte que vostede exercera dunha vez de voceira cando fala neste Parlamento e que deixe de facer exercicios de escapismo. Sería convinte que lle deixe de facer oposición ao bipartito e sería convinte tamén, señora Prado, que lle deixe de facer oposición a Andalucía ou, se quere, vaya a vivir a Andalucía. Seguro que vostede ali estaría moi ben. Pero polo de agora, quen está gobernando e o que estamos discutindo é o orzamento do noso país. Un orzamento que vai a causar pobreza, paro, desesperanza e fame para a nosa xente. Por iso vostede non debería de frivolizar coas cuestións que está dicindo aquí. Xa sabemos cales son as súas retóricas. O que sería convinte é que falara das emendas que presentamos. Nos podemos entender que vostede ideolóxicamente non as comparta, pero, desde logo, o método empregado é, cando menos, bastante malo, por non cualificado de outra maneira. Porque, efectivamente, non sei que ten vostede de dificultade ou cale a razón pola que vostedes queren atacar o audiovisual do noso país. Non o sei. Cale a razón? Cale a razón ou a problemática de non querer nin siquiera discutir unhas emendas que pola cuantía serán máis ou menos, serán mellores ou peores, pero que en todo caso, señora Prado, son un reclamo do sector para varias cousas. Primeiro, para crear e defender, pular por un sector estratégico en Galicia e, en segundo lugar, para crear postos de traballo nesta materia. Por certo, postos de traballo é un sector que xenera valor engadido. Non sei, cale o mal, debe ser absolutamente revolucionario, debe ser que unha cuestión chavista o que estamos defendendo nestas emendas da Alternativa Galega de Esquerda, señora Prado. Eu entendo a súa problemática respecto da religión, magnífico, me parece moi ben, é vostede coherente. Vostedes centran a súa actuación turística na defensa dos valores cristianos. Magnífico, non compartimos, pero é un debate ideolóxico que está moi ben traer aquí, pero por favor, deixe de facer escapismo, xa está ben. Cale a problemática de poder discutir, estamos todos ou que, é tan difícil entender que nun diante dun problema serio, sanitario, para os nosos emigrantes, cale a tolemia de defender unha emenda que engade, que suma en un importe de 1.700.000 euros un plan de sanidade para a nosa xente. Pero cale o problema disto? Onde está o carácter tremendo, gravísimo desta cuestión, señora Prado? Que non sei realmente de que vai a súa forma de facer oposición a oposición, é dicir, siga así que, desde logo, vai ben. En máis cuestións, efectivamente, non tiven ocasión na primeira das intervencións de falar dunha das partes sustanciais que, aínda que se recorta neste orzamento, aínda que se recorta, dende logo, a Alternativa Galega de Esquerda cree que non se recorta o suficiente para atender tarefas que son prioritarias. E falo desa entrega que pasou de ter 94,5 millóns de euros a ter 89,5 millóns de euros. Ese grande axoia da corona, como que vimos a chamar, ese nicho, realmente, de contratación a dedo, que lle volvo a dicir aos membros do Partido Popular, contratacións a dedo e moitos deles a empresas vencelladas ao señor Romai Becaría a dedo por importes suculentos, dos que vostedes nunca executan grande parte do orzamento nese grande desexo, non, que nos din que están modernizando o noso país tecnolóxicamente, cando é todo unha auténtica falsidade e o único para o que se está empregando a Antega é efectivamente para facer negocios suculentos a través da rede clientelar dos seus mandatarios políticos, insisto, un deles moi destacado, o señor Romai Becaría, a través das empresas da súa sobrinha. Sería convinte que o señor presidente da Xunta comparecer aquí para que nos explicitara cales son os contratos que se fan dende Antega. Por tanto, señora Prado, a prioridade para a Alternativa Galega de Esquerda non é falar ou centralizar, como vostede fixo, o orzamento nestas cuestións, senón en cuestións máis humildes, en unhas prácticas deportivas para a xente do común, para
país, para cambiar os valores culturais do noso povo. Cal é a cuestión de que vostedes deixen sin partida, como lle dixen antes, xa remato, señor presidente, a aspectos fundamentais da nosa cultura. Cal é o problema? É que un ataque en toda regla. Estamos diante dun orzamento que é auténticamente sádico, señora Prado. Sádico, disfrutan causando dor e sufrimento a xente do común, sin parar, señora Casas.